Ola, de novo estamos xa de volta para a nosa entrevista do día. Hoxe no Preguntoiro recibimos o voceiro municipal do BNG, Rubén Cela. Que tal? Benvido. Moi bo día. Bueno, temos que advertir en primeiro lugar que estamos a gravar esta entrevista por, razóns de axenda. Ás 5 desta tarde estamos pendentes do que aconteza nos xulgados de Lugo porque aínda está a prestar declaración o concelleiro Albino Vázquez Aldrei. Antes pasou para declarar ante a xuíza Pilar de Lara Gerardo Conde Roa. Sabemos que saiu, pero que non descarta ter que volver a declarar unha vez remate a comparecencia do exconcelleiro de Mobilidade. Así que temos que facer un pouco unha valoración de previas, non, deste paso polo xulgado, tanto do exalcalde como do exconcelleiro. Como se vive no BNG esta situación a día de hoxe? Bueno, vívese como se vive todo este proceso, non? Con moitísima preocupación e, desde logo, con moita atención ás medidas que se tomen no propio xulgado e que se tomen ou se deberán tomar no propio Partido Popular, non? Eu creo que chove sobre mollado, non? O señor Conde Roa hai que lembrar que foi alcalde de Santiago 8 meses e medio aproximadamente e hoxe está declarando pola súa terceira imputación en 3 causas diferentes, non? Por lo tanto, eu creo que dá gráficamente unha boa mostra da gravidade da situación política que estamos padecendo en Santiago de Compostela, non? Eu creo que eso non pasa absolutamente en ningún concello de Galiza, ni siquiera en ningún concello do Estado español, non? Que un alcalde en tan só 8 meses acumule 3 imputacións por 3 causas diferentes e as 3 desde o noso punto de vista, desde logo, moi graves, non? Por lo tanto, eu creo que o que agardamos é o que vimos defendendo desde o primeiro momento, non? Que se depuren responsabilidades ao máximo nivel como único elemento posible para que a cidadanía de Santiago empece a recobrar a confianza nesta institución. O que está claro é que as cousas así non poden seguir, non? Hoxe é un clamor en Santiago de todos os veciños, de todas as veciñas, que o señor Currás non pode seguir ni un día máis como alcalde e que, desde logo, este goberno, o actual goberno do Partido Popular, está totalmente desprestixiado, iso é evidente, pero tamén está totalmente deslegitimado para seguir gobernando Santiago, non? E, polo tanto, cada día que o Partido Popular, a dirección do Partido Popular, es comezar polo seu presidente, o señor Núñez Feijóo, non tome cartas no asunto, desde logo, un día perdido para a regeneración democrática en Santiago e un día máis de decepción e de continuo maltrato a Santiago de Compostela e ao Concello como institución, non? A súa entrada nos xulgados de Lugo, o exalcalde declaraba estar completamente tranquilo, declaraba tamén a súa inocencia, a pesar de que tamén é certo que dicía que non tiña moi claro aínda por que asuntos lle ia preguntar a xuíza Pilar de Lara. Sabemos que foi chamado a declarar despois dese rexistro na súa vivenda, pero decía o seu abogado que segue sen estar claro os motivos desta citación. A prensa novamente vai un pouco por diante, non? Adiantando algúns dos contidos que podería ter esa declaración, falando das adxudicacións a empresas vinculadas con Vendex, a Aquages e tamén da famosa operación da finca do Espiño, non? Tamén parece estar aí na picota ese asunto. Sí, nos evidentemente non coñecemos nin o sumario, nin coñecemos o que declarou o señor Conde Roa ao longo desta mañá. Creo que durante aproximadamente 5 horas, por lo tanto, tranquilo entraría, pero que é evidente que a señora suiza tía bastante polo que preguntar, non? En calquera caso, a nós o que sí que non nos extraña en absoluto é que o tema da finca dos Piños sexa un dos temas que este en sede xudicial, non? O Bloque Nacionalista Galego leva advertindo, pero desde o primeiro instante que o señor Conde Roa intentou tomar cartas a asunto no marco da finca dos Piño, non? A finca dos Piño, para que non o lembre, é esa finca que está colindante ca residencia oficial do presidente da Xunta, con Montepío, e é unha finca que no seu día o Concello tomou a determinación porque quería ter a súa propiedade para que fora de uso e disfrute do conxunto dos veciños e das veciñas e non tiña diñeiro suficiente para poder comprar esa finca, o que se decide é facer unha recalificación parcial, porque antes ali non se podía construir, para que aquela empresa que se fixera ca totalidade da finca e cedese esa finca e recuperase o palacete modernista que hai nela, pudese construir nunha parte desa finca un residencial comunitario para persoas maiores, non? Bueno, a promotora, que é unha promotora catalana que se chama La Lletana, no seu día, quixo modificar ese proxecto e facer outra cousa. O Concello dixo que non, e é La Lletana quen denuncia o Concello, isto na época na que había un goberno
bipartito entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, non? Bueno, lévano a xustiza, e a xustiza que lle dá razón é o propio Concello, non? E di, non, mire, aquí quen ten razón é o Concello, non a promotora. Por lo tanto, a promotora que lle paga o Concello 2 millóns e pico de euros, e desde hoxe esa finca xa é titularidade do Concello. Por lo tanto, o único que había que facer, o único que tiña que facer o señor Conde Roa era executar esa sentencia, non? E, sin embargo, pues, para a nosa sorpresa, o que fai o señor Conde Roa é intentar levar adiante un convenio con esa promotora onde o que ven a facer é a perdonarlle, por decirlo de algún xeito, esa debe de 2 millóns e pico de euros co Concello, e aparte deso, pues, permitir non a construción dun residencial comunitario para persoas maiores, sino vivenda libre, vivenda de luxo, con vistas á catedral, nun sitio estupendo, e desde logo, claro, ese terreo non se recalificou precisamente para que se pudera facer unha operación especulativa de vivendas de luxo, sino que se recalificou exclusivamente para un uso residencial comunitario para persoas maiores e, por outra parte, para recuperar ese espacio para a ciudadanía. Por lo tanto, que eso esté en tela de xuicio ou que se este analizando por parte da xustiza, pois, desde logo, a nós non nos colle por sorpresa. E, de feito, eu creo que conseguimos paralizar, polo menos parcialmente, as intencións do señor Conde Roa, grazas, pois, á actuación política. Nos levamos isto varias veces ao pleno, denunciámoslo públicamente, pero tamén gracias á movilización social, non? Nos temos feito, pois, incluso sentadas no Obradoiro, roteiros pola finca do Espiño, charlas para concienciar a ciudadanía de Santiago que non coñecía a finca, e ao final, pois, polo menos, o goberno municipal inicialmente tivo que recuar, pero a intención era evidente, non? Nos denunciámoslo desde o primeiro momento. O señor Conde Roa o que quería facer era un auténtico pelotazo urbanístico, e claro, a todo o mundo pois, nos asalta unha dúbida, non? Si pasou todo isto en 8 meses de mandato do señor Conde Roa, que pasaría se o señor Conde Roa fora alcalde durante todo o mandato, non? Pero, bueno, hai que lembrar unha cousa, que o número 2 do señor Conde Roa era o señor Currás, non? Un señor Currás que, ademais, presumía de que era o único concelleiro que despachaba todos os días co señor Conde Roa, polo que supoño que tamén algo despacharía da finca do Espiño. Pero é certo que el tomou a decisión de recuar, non, nesta operación. Parcialmente, porque non lle quedaba outra, sinceramente, que se non recuaban, nos avisámoslo moitísimas veces, e que se seguían adiante, sería o Bloque Nacionalista Galego que o metería na Fiscalía Anticorrupción, porque non é unha cousa absolutamente aberrante, non? Pero, bueno, non sempre dixemos unha cousa, gañamos unha batalla, pero non a guerra, non? Gañamos a batalla porque conseguimos paralizar aquel primeiro borrador de convenio e conseguimos que un compromiso do Concello para executar xa no curto prazo, que por certo está sin avanzar, pois esa recuperación do palacete e esa recuperación da finca, non? Pero, bueno, quedábamos expectantes. Bueno, temos un ollo posto en Lugo, pero quedamos xa agora no Pazo de Raxoi, onde nestes días tamén se está a falar do asunto das facturas falsas presentadas por dúas asociacións de veciños para conseguir subvencións municipais. Hoxe o concelleiro de Participación Cidadá, Francisco Noia, pois dicía que a investigación que se acordou no pleno da semana pasada que está prácticamente en marcha, que, bueno, en principio será o secretario que se ocupe deste asunto. Cúmprese así, non? A demanda da oposición. Neste sentido, pois, agradecer, non, tamén que se decida poñer en marcha esta investigación. Bueno, cúmprese parcialmente, non? Porque nós, desde logo, facíamos varias reivindicacións. A primeira delas, que non a cumpriu o señor Noia, é unhas disculpas públicas non só ao traballador, sino ao conxunto dos veciños e as veciñas polas súas declaracións. Eu creo que o señor Noia, e iso que é un home que ven pois, dunha formación académica en materia de dereito, cometeu unha tremenda irresponsabilidade e, desde logo, fixo unhas declaracións que están totalmente fora de lugar e, desde o meu punto de vista, son absolutamente impresentáveis, non? Que un representante público, que un membro do goberno municipal de Santiago poña en tela de xuicio a profesionalidade, a credibilidade, a imparcialidade dun traballador público do Concello que leva 30 anos traballando no Concello en base a que formou no pasado parte dunha candidatura do Bloque Nacionalista Galego, pois eu creo que é absolutamente fora de lugar, non? Eu creo que está vulnerando principios constitucionais básicos, está vulnerando o Estatuto dos Traballadores e, desde logo, unha falta de respeto absoluta. O señor Noia, nin ninguén do Partido Popular, é ninguén para prexulgar
nada da profesionalidade de ningún traballador público, nin polas súas creencias religiosas, nin pola súa afiliación sindical, nin pola súa orientación ideolóxico-política. Por lo tanto, eu creo que eso foi o primeiro que estivo totalmente fora de lugar e nos seguimos agardando por esa rectificación. En segundo lugar, nós o que pedimos é unha explicación. Mira, a mí o que máis me chama a atención de todo este tema das facturas falsas é que, claro, só hai dúas posibilidades, que se falsificaran as facturas ou que non se falsificaran. É que é moi fácil, non? Entón, se non se falsificaron, supoño que sería moi fácil explicalo. E eu tive que preguntalo ata 3 veces no último pleno municipal e ata 3 veces non me contestaron. Entón, a mí pareceme ben que haxa unha comisión de investigación, eu creo que hai que investigar e chegar ata o final. E en función deso, pois supoño que terá que decidir tamén o Concello elevalo á Fiscalía ou non. Pero a marxe desa investigación interna, o señor Juan de la Fuente, que estaba presente no pleno, pois, se el non tivo nada que ver con esa falsificación de facturas, supoño que non lle costaría nada decir, oiga, mire, é que eu non teño nada que ver con iso. Pero, evidentemente, pois, o que tivemos por resposta pois, foi o silencio máis absoluto. O que pasa que os silencios ás veces son máis elocuentes que as propias palabras. Desde logo, de confirmarse as acusacións que están enriba da mesa, eu creo que son non graves, sino gravísimas e implicarían a petición de dimisión absolutamente inmediata do señor de la Fuente. Por unha banda, ten sobre el as acusacións dun funcionario que o acusa de acoso, que o acusa de insultalo, de intentar influenciar nel precisamente para que non cumplira con profesionalidade o seu traballo, e por outra parte está unha actuación que de confirmarse pois, é unha auténtica barbaridade, porque xa non é só que se falsifiquen os conceptos, sino que se falsifica o CIF, a numeración, o sea, falsifícase completamente unha factura, Estamos falando dun delito e supostamente cometido por un cargo público, Por lo tanto, xa veremos que dá de sí esta comisión de investigación, pero desde logo, en fin, estamos falando dunha cousa que non é precisamente menor, E nós, desde logo, ou temos unhas explicacións absolutamente convincentes ou non queda outra que pedir a dimisión do señor de la Fuente. Por certo, o Bloque Nacionalista Galego pide explicacións, pero incluso o presidente do Partido Popular, o señor Feijóo, o mesmo día de autos, pedía esas explicacións que tampouco se lle dan ni siquiera ao presidente do seu partido. Por lo tanto, eu creo que estamos ante unha situación tremendamente grave e ante este tipo de casos é normal que os veciños e as veciñas pois sintan preocupación e teñan desconfianza, porque é puro sentido común. Que non ten nada que ocultar, pois ten moi fácil dar explicacións. Quen ten moito que ocultar, pois ten máis complicacións para explicarse. En todo caso, di vostede que habrá que esperar a que remate esa investigación interna, antes de pedir esa dimisión, ou xa se antepón. Eu no propio pleno xa lle dicía o señor de la Fuente que ou nos daban explicacións ali ou que non xa pedíamos inmediatamente a dimisión. Eu creo que neste caso, ahora mismo, pois eu creo que se vai facer esa comisión con bastante celeridade, porque eu creo que a todo o mundo lle interesa resolver isto o antes posible, e, por tanto, o que quero é que se fagan as cousas ben, que se investigue ata o fondo e unha vez que se chegue a unha conclusión, pois que se depuren responsabilidades ao máximo nivel e con celeridade. Eu creo que o que é importante cando sean casos deste tipo é que se actúe con celeridade e con contundencia. E os cidadáns e os representantes políticos teñen que saber que quen a fai, pois acaba pagando. E a máis é que ten que ser así. E eu creo que hai que ter tolerancia cero con este tipo de actuacións, porque son absolutamente inadmisibles nunha democracia e nunha institución que funcione con uns criterios de transparencia mínimos. A semana pasada a CIGA comparecía en rolda de prensa apoiando o funcionario Miguel Vilariño. Dicía a CIGA que Juan de la Fuente debía presentar a súa dimisión no prazo dunha semana porque senón a central sindical ia acudir á Fiscalía Anticorrupción. Tamén dicía por onde tería que empezar esa investigación, e dicía que pola planta baixa do Pazo de Raxoi, que aí estaba a clave de onde se puideron falsificar esas facturas. Supoño que hai que tomar un pouco isto tamén con prudencia, polo tema da presunción de inocencia, ademais, ou cree que xa non hai nin para iso? A ver, presunción de inocencia, por suposto que hai que presumir inocencia de calquera. Agora, estamos falando de cousas moi graves. E cando os implicados en cuestión
nin siquiera se molestan en desmentilo, pois esa presunción de inocencia, desde logo, vai perdendo enteiros, non? Eu creo que agora esa comisión de investigación terá que interrogar, por dicirlo de algún xeito, a todas as persoas implicadas, as empresas implicadas, as asociacións de veciños implicadas, os funcionarios implicados, os cargos políticos implicados, e en base a esa toma de declaracións, terá que chegar a unhas conclusións e a partir de aí haberá que depurar responsabilidades. De confirmarse as denuncias que están en riba da mesa, desde logo estaríamos ante feitos moi graves e que implicarían a inmediata dimisión do señor Juan de la Fuente. Eu creo que aí sí que non caben medias tintas. Se se confirma que o señor de la Fuente tivo algo que ver ca falsificación desas facturas, pois é evidente que non pode seguir ningún día máis no Concello de Santiago. En todo caso, o concelleiro Francisco Noia xa dixo que esa investigación ia ir moito máis atrás no tempo, non? Que se poderían investigar facturas de ata 12 anos atrás. Como ve vostede esta decisión? Pois mire, que investiguen o que queiran. Eu o que sí que estou convencido é que ese ti máis que predica moitas veces o Partido Popular de intentar seguir enlamando e intentar por aí un ventilador para intentar dar unha sensación de que todos somos iguais, de que todo é un desastre, que fagan o que queiran. Agora, o que lle pode asegurar é que non todos somos iguais e non todos actuamos políticamente igual. E o que lle podo asegurar é que nunca un concelleiro do Bloque Nacionalista Galego se lle pasaría pola cabeza falsificar unha factura, ou nunca un concelleiro do Bloque Nacionalista Galego se ocurriría dicir que se pode facer unha obra sen pasar pola Xunta de Goberno, etc. Pero, en calquera caso, o Partido Popular que faga o que teña que facer, porque xa o xulgarán os propios cidadáns. En calquera caso, hai un acordo plenario, ese acordo plenario é crear esa comisión de investigación, isto tense que investigar, e cando temos as conclusións desta investigación, de logo, nós, cando menos, exixeremos que se leven a cabo todas as actuacións que se teñan que levar, entre outras, elevarlo á Fiscalía Anticorrupción no caso de que se vexa motivos para elo. Remátase o noso tempo, non nos dá cousa para máis, seguiremos atentos ao que pase en Lugo para poderlo comentar con vostede, pois, noutra ocasión, que seguro que aínda imos ter que seguir falando deste asunto nas próximas semanas. Mire, lamentablemente, por desgraza, eu creo que Santiago de Compostela vai a seguir na picota durante bastante tempo, o sea, que hoxe non podemos falar, pero seguro que vamos a ter, por desgraza, novas ocasións para seguir falando da situación política de Santiago. Pois o dito, moitísimas grazas e ata outra. Moitísimas grazas a vos. Ata aquí chegou o noso tempo para este preguntoiro. Lembrolles que poden seguir informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia, hoxe tamén do xornal El Correo Gallego. Regresamos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.